Forzas e corpos de seguridade buscan en Rianxo a un veciño desaparecido. Fernando Otero, de 65 anos, falta da súa casa dende a tarde do martes. A primeira hora da mañá de hoxe activouse en Rianxo un dispositivo de busca dun veciño desta localidade que falta da súa casa dende a tarde do martes. O desaparecido é Fernando Otero Mosquera, de 65 anos, residente en Obarral, e soe levar sempre unha gorra. Voluntarios de Protección Civil e da Policía Local de Rianxo iniciaron a súa busca na tarde noite de onte, percorrendo a contorna da súa vivenda, e esta mañá sumáronse ao operativo axentes da Garda Civil e da Protección Civil da Pobra. Rara, sí, a ver, é un rapaz tamén moi solitario, sí, andaba ao seu, o mellor llevaba o estanco, compraba o tabaco, andaba por aí a andar, bastante solitario, e, a ver, a súa desaparición é un pouco rara. Eu descarto que a mellor que lle pasara algo, é mellor, non sei. Eu vino fai a mellor cuestión de 15 días, 20 días, ou un mes así por asados, que usábamos tempo sin velo, vindo así, porque viña moito porque está asados, hasta o estanco, iba ali a un bar, tomaba un café, e iba para a casa, ou iba así andaba por aí seguido. A Policía Local de Rianxo e a Garda Civil fixeron un chamamento para que os veciños da zona estean atentos e se poñan en contacto se teñen novas sobre el. Habilitáronse diferentes teléfonos para as persoas que poidan ter información, o 981 860625 ou directamente chamando o 112 ou o 062. Esta mañá o radio de busca cinguíase a contorna da casa, pero ampliouse pola tarde. Descoñécese con exactitude cando e como se produciu a desaparición de Fernando Otero, xa que reside só na súa casa do Barral. O rapaz que nunca foi conflictivo en nada, ele andaba a súa vida, incluso pois morreu o seu pai, ele cuidou de súa nai, sin ningún problema, e depois quedou a paga de súa nai, me parece, súa irmán, ele ten unha irmán solteira que está en Coruña, e a irmán sempre viña a mirar por el, viña a casa de cando en vez, e dicía, incluso algún día echaba ali, igual a mellor, podía ter a casa un pouco sonada e dicía, Fernando, limpia a casa, senón non hai cartos para a paga, entón nada, o rapaz, nada, andaba por aí, un rapaz bastante activo, que non tiña paradas, andaba a andar daqui para lá, incluso a veces iba incluso a andar hasta Boiro, viña de volta, dando parada a mirar a policía, que faz? Non, eu viño a andar, entón o rapaz nada, era así. Familiares denunciaron a súa desaparición a tarde do martes, cando foron conscientes da ausencia de Otero. Os equipos de emerxencias tiveron que actuar esta tarde en Palmeira logo de que un motorista resultara ferido ao colisionar cunha furgoneta na C305 na Rúa Norte ás 2:15 da tarde. O piloto orixinario da Pobra foi trasladado ao Hospital de Barbanza con feridas de carácter leve. Persoal do 061 dos bombeiros de Ribeira e do GAEM inmovilizaron a vítima cun collarín e introducirono nun colchón de baleiro para trasladalo ao hospital, onde lle realizaron probas para coñecer o alcance das lesións.